Atendendo unha solicitude que partiu da propia Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, o Goberno da Pobra deu lectura esta mañá unha declaración conxunta en defensa da sanidade pública, asinada polos grupos municipais Nos Pobra, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e veciños independentes da Pobra. Dela quedouse fora finalmente o Partido Popular, que pretendía introducir algúns cambios no documento, unha solicitude que o equipo de goberno non considerou. Se falou co PP, pero bueno, que consideraron que era oportuno engadir algúns cambios que, bueno, ao meu entender non resultaban demasiado sustanciais, pero que sí podían desviar parte da responsabilidade hacia outras institucións que non son as que teñen precisamente as competencias actuais da sanidade en Galicia. Consideramos que esta é unha declaración proposta pola Plataforma pola Defensa da Sanidade, non polo Goberno do Concello, e que, polo tanto, debemos respetar ao máximo o seu sentido orixinal. No documento, os grupos municipais asinantes reafirmaron o seu compromiso cunha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade, como un dereito fundamental da cidadanía, ao tempo que destacaron o papel esencial da atención primaria. Tamén se recolle a preocupación pola situación do centro de saúde da localidade, debido aos recortes no persoal e na perda de servizos. Especial preocupación suscita a falta de cobertura estable das prazas médicas correspondentes á poboación da Pobra do Caramiñal, así como a ausencia dun servizo de atención continuada en horario de tarde, circunstancia que obriga a numerosos veciños e veciñas a desplazarse a outros municipios para recibir a atención sanitaria urxente, contribuindo, ademais, á saturación doutros dispositivos asistenciais da comarca. Entre outras cuestións, reclaman a Consellería de Sanidade que adopte as medidas necesarias para garantir unha dotación estable de profesionais e se reforcen os servizos de atención continuada, dando así cobertura ás necesidades asistenciais da veciñanza. Dende o goberno pobrense destacouse tamén o traballo que ven realizando a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza, mostrando ademais o seu apoio á manifestación convocada para este domingo 28 de xuño, animando a veciñanza a participar nela.